Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Viaxe a Queixolandia. Moldiño, creo que acabo de ter outra idea brillante. Se é tan boa como a de que traballase como encerado, non contes comigo. Mira o lado bo. Non tes que comprar unha calculadora, pero esquece iso e falemos de min. Teño unha manchea de entradas para a reapertura do parque de atraccións Queixolandia. Podemos leválos amigos. Para o carro. As entradas encontrei na seu. Debías de agradecer ao gran panadeiro que te leve. Pero Stevie, así invito a Josie, é a oportunidade para que se fixe en min. Despídete dese soño. Penso revender as entradas na porta por moitos bolocos e gastar todo o que saque nas tendas de recordos do parque de atraccións. Home, Stevie, aínda non abriche os recordos que compraches a última vez que fomos ao zoo hai 5 anos. Calendarios de xelefantes, gorros de hipopóbolos, lápis de panteras moles. Ei, onde vai a xaboeira de canguropan? Necesito unha xaboeira de canguropan. No mundo hai dúas clases de pans, Osmar. Os que aprecian os recordos e os que montan nos carruséis. Stevie, non me sexas prosma. Será moito máis divertido con Bob, Lucy e Josie. Ademais, non gastaches un centeo na compra desas entradas. Iso é certo, pero custoume moito conseguilas, amigo. Nenos, entradas de balde para Queixolandia serán para que nas colla. Agora só temos que cargar o meu coche. Sei que che furaron os miolos, Osmar. Non tes coche, inundouseche. É certo, alguén o aparcou dentro dunha piscina, quen sería? En fin, sabes que é moi complicado atopar aparcamento nesta cidade e ademais nunca me dixeches que o coche non flotaba. E como facemos para ir a Queixolandia? Alguén mencionou a palabra Queixolandia. El ten coche. Vaya, alá vai unha entrada menos. Señor Max, temos unha entrada de sobra para a reapertura de Queixolandia. Apetécelle divertirse un pouco con nós. Divertirme? Soncho un home serio. Teño demasiadas responsabilidades para perder o tempo divertíndome. Bos días, señor Ósculo. Son Osmar, señor Max. Como sexa. Que facemos? Non coñezo a ninguén que nos poida deixar un coche. Estás seguro de que non coñeces a ninguén? Bos días, mamá. Son o teu fillo, Osmar. Acordaste, non? Escoita, poderías deixárnolo o coche para ir de excursión a... É un parque, sí, un parque temático. Entradas, sinto, creo que non queda ningunha. Osmar, o meu pequerrecheño, que tal estás? Aínda che danme dos parques de atraccións. É por culpa dos coches de choque. Non, é só que as Non entradas... teñas medo, meu repoliño bonito. Mamá irá contigo. Tiñas que invitalos a todos. Como é posible que teñas tantos amigos, Moldiño? É como cando ías á escola. Estás cómodo, meu boliño recheo. Genial. Segundo os meus cálculos, isto será 80% máis divertido que non facer nada. Busquei na Trigonet e non vin ningunha mención á reapertura do parque de Queixolandia. Que raro. Rara é esta atracción cheirenta para 6 persoas. Aínda non chegamos ao parque, Josie. Vai, que cabeza. Falta moito. Aínda non chegamos á autoestrada, Stevie. Ei, ese é veciño noso. Como é que non o invitaches, Osmar? Non, facede como que non o vimos. Alá foi, unha entrada menos. Que podía facer? Non quero que me chuche a alma. Unha entrada vale máis que a túa alma. Mirade, é o señor Max. Ostentoso, era o que me faltaba. Son Osmar, señor Max. Como sexa, pero deixa de mirar cara aquí. Ola, acabas de ganar unha multa. Segundo o regulamento da comunidade... Vaya golpe. Menos mal que de novo traballei como especialista de serie Z. O que importa é que estamos todos xuntos, ilesos e cómodos, non? Sí!
Falta moito para chegar, señora Wanda. Queixolandia, falta moito para chegar. Non podíamos facer unha parada. Sí, morro de fame. Teño que recargar a miña Gamepad. Por fin imos a ir desta atracción, menos mal. Oia, señora Wanda, se lle apetece podo lle aprender uns bailes moi románticos. Respirar. Eu o que quero é respirar. Oi, moito mellor. Eses non son os panxos do inferno. Os mesmos buscabullas que houberon de matarnos unha vez. A que tolo se lle ocorrería meterse cos panxos do inferno? Esperta, meu! Aquel día estaba somnámbulo. O que me dá sono a min son as túas parvadas. Quizais sexa mellor buscar outro sitio. Lucy, reláxate, non pasa nada. Únicamente hai que andar continuo. Vaya, algo sí que pasa. Correde! Ei, compañeiros, creo que vou montar nesta atracción. Ten máis sitio. Un momento! Alto todo o mundo! Temos que dar voltas. Josie equivocouse e montou nun bus. Mágoa, foi bonito mentres durou. En fin, nunca empezou. Ei, guindaron coas motos! Debeu ser esa estúpida rebanda de pan reseso con poucos miolos. Tranquilizadevos, só temos que levantar as motos, non pasou nada. Polas barbas do gran panadeiro, non! O meu osiño motorista. Estragaron la mascota. Xuro que ese cabeza cadrada vai pagar caro o que fixo. Falta moito. Acabamos de volver á estrada, Stevie. Pouco lle faltou. Menos mal que fuximos. Nunca antes Vitoria, e segundo os meus cálculos deixaremos de sentirnos a salvo dentro de 3, 2, 1... Van facer pan relado con nós. Ola, señor Panxo do Inferno. Perdoa, meu. Guindastes vos coas nosas motos ali atrás. Non, home, nós só as deitamos. Parecían moi cansas e precisaban descansar, pero vexo que por fin recuperaron os folgos. Entendo. Tan listo que és, igual me podes dar unha razón para que non te machuque agora mesmo. Entradas para Queixolandia. Non! Ei, vou demasiado rápido para ti, miña rula. Non, que vas ir? Abre gas, mangallón! É moita velocidade para vostede, meu home. É genial! O vento é o mellor para secar o pelo. Gústanche as montañas rusas? Non, son moi perigosas. O que me gusta é montar no carrusel. No carrusel? Tito Leache, sonche trampas giratorias mortíferas. Como vai o osiño motorista? Vai ben, sobrevivirá. Así se fai, pequecho. Aínda falta moito para chegar. Agárrate. O pobre debe estar asustado. Temos que aloumiñalo. Osiño motorista. És unha cousiña bonitiña. Osiño motorista. Falta moito. Queixolandia, falta moito, non volvas preguntar. Documentación e carne de conducir. Pero que foi o que fixemos mal, a xente? Oh, hai tantas infraccións que non sei por cal empezar. Velaí tedes un home con autoridade real. Que clase! Agora vai ter que baixar da moto, que queda confiscada, señor... Señor Macarron, señor... Son MacPan, a xente. Como sexa. Brillante! Bravo! O meu heroe! Que facemos? Estamos atrapados onde dá a volta ao aire. Segundo os meus cálculos, se volvemos andando para a casa, chegaremos a tempo para ver a Copa do Mundo de Trigobol. Non a próxima, a seguinte. Creo que só nos pode salvar un milagre. Autobuses milagre. Vila Almorzo, Fermentópole, Tortalandia, Boloburgo, suban a bordo. Hola, estou buscando os meus amigos. Son boa xente, aínda que dan noxo. Non nos verían. Somos noxos, sí. Ai, vaya, que cabeza. Pasou tanto tempo que non vos coñecín. Engordastes ou que? Ala, subide. Pero para onde vai este autobús? Vila Almorzo, Fermentópole, Tortalandia, Boloburgo, suban a bordo. Pero nós imos a Queixolandia. Creo que será mellor renderse. Vai ser imposible chegar aló. Ei, non berredes tanto. O osiño motorista por fin quedou dormido. Escoitádeme, se chegamos ata aquí, non podemos rendernos.
Merecemos divertirnos e estamos moi preto. Podo saborear a diversión. Sabe a desesperación salgada. Os quilómetros que percorremos teñen que valer para algo, digo eu. Pousa, non me toques naquela cousa. Pousa, xiña, non me toques naquela cousiña. Mirade que maravilla. Sí! Que vos dixen? Non hai que renderse, facédeme caso. Queixolandia, atraccións fantásticas, comida exótica, recordos. É posible que xa estea ao tanto, pero dis que o túnel do amor de Queixolandia é unha experiencia inesquecible. Que extraño, parece que a Nora está parada. Queixolandia, reapertura o 5 de marzo de 2000... Que non sabe? Digamos que doxe en 20 anos. Ostracismo? Non sabe lo que acabas de facer. Stevie, ti é lo único que me apoia. És un verdadeiro amigo. Non exaxeres, Farelo. Quedei só porque vin isto. Mentre reformamos Queixolandia, visita Mundo Queixo. Só son 7 horas andando. Pero é divertido. Non digas iso, Farelo. Cando che fallei eu? Barababum, Osmar, barababum, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, barababum, Osmar, barababum.